Congresso SciCom PT 2020 online. Divulgación é o nome artístico que nos puxemos na Asociación Galega de Comunicación de Cultura Científica e Tecnológica. A asociación naceu no 2011 co objetivo de fomentar a divulgación e a comunicación científica rigorosas de calidade e en galego. Cando nos enfrentamos a este objetivo nos atopamos que, que ainda contando con bastante público activo en Galicia, unha grande parte da poboación se autoexcluía das actividades formais. E fan por motivos que van dende o descoñecemento ata a dispersión xeográfica e traballamos para axudar a resolver esta cuestión. Nestes anos temos posto en marcha diversas iniciativas que buscan xerar confianza, sorpresa e emoción. Actividades que se dirixen a públicos específicos en diferentes ambientes, case sempre informais. Organizamos moitas actividades de cercanía con grupos eh, pequenos, reducidos, que amosan moitísimo interés, son moi receptivos e expresan e nos transmiten moitísimo agradecemento e isto que nos sinala que non deberían quedarse fora das actividades de divulgación e que en, realidad, ainda que non nos, non nos saiban, son un grupo que sí teñen interés na ciencia. Unha das nosas señas de identidade son o que chamamos puntos científicos. Os puntos científicos celebranse na rúa. Eh, son charlas de 10 minutos e talleres de tipo manipulativo que van en paralelo para o público infantil e adulto. Estes puntos se fan coincidir con días sinalados, como por exemplo unha festividade local ou entroido ou os días de feira. Colocámonos en lugares que se xan moi transitados e facémolo cunha montaxe moi, moi senxela. As charlas desta actividade son que por un lado moitas persoas se topan con elas sen telo pensado de antes, e nin planeado e ao ver que son charlas moi breves deciden facilmente quedar a escoitar. O formato permite ademais entrar e sair de actividades entre a sensación de molestar e nin a sensación de, de chegar tarde ni, ou a presión de marcharse antes de tempo non pouco esa sensación de chegar a medias. Ao celebrarse en paralelo a actividades para o público infantil nos sirven para enganchar tamén aos pais e aos avós. Neste contexto, eh, se axu, axuda a xerar unha sensación de confianza de liberdade e o público se anima moitísimo a preguntar. Para as persoas divulgadoras, estes ambientes máis festivos axudanlle a innovar e a probar ideas que moitas veces os corsés institucionais non nos permiten desenvolver, co cal son un campo de probas moi, moi valioso para todos nós. Estes puntos teñen sido adaptados en ocasións a públicos concretos como a terceira idade que tradicionalmente ten sido excluídos deste tipo de actividades e co que se xera un valioso intercambio de coñecementos. Agora mesmo, a crise do coronavirus deixa este tipo de actividades no aire e non sabemos cando ou como imos poder retomarlas con seguridade. Este formato en concreto non admite convertirse nun evento online porque desvirtuaría a súa esencia, pero creemos que o virus tamén nos pon por diante unha oportunidade. Nestes días, evidenciase a importancia da cultura científica e o papel dos xornalistas e divulgadores, e o necesaria que é a información científica de calidade, incluindo tamén a que a ciencia non sempre nos ofrece certezas, nin tampouco respostas en dúbida. E isto debería supoñer unha oportunidade e tamén un revulsivo para as organizacións como a nosa para reivindicarnos e seguir cumprindo o noso papel e seguir traballando con máis ganas se cabe polo pensamento crítico e pola cultura científica da ciudadanía.